Ola, son Laura Vallejo, son motoserrista e operaria forestal, gandeira e tamén á vez creadora de contenido sobre o mundo rural. A miña idea é convertir a granxa de leite nunha granxa de carne e ver como enfocamos un pouquiño isto para crear unha granxa en extensivo, con toda a disponibilidade de terreo que temos aquí e ver como facemos a xubilación de meus pais e como xa trasladamos á miña xeración pois a nova granxa. Fun pioneira en toda España como muller en crear contidos sobre agricultura, pero outra parte moi importante sobre o sector forestal. E aí estamos peleando un pouquiño para que todos esos postos de traballo que son tan precisos no mundo forestal estean cobertos por mulleres. Ferro é un taller familiar. Nós somos a terceira xeración, levamos dende 1915. Eu aprendín o oficio de miña tía Agripina e de meu pai Alfonso. O noso taller inicialmente facíanse solo zocos, pero a día de hoxe facemos tamén marroquinería, que gracias á marroquinería pois, mantivemos o taller sempre aberto. A día de hoxe traballamos 3 irmáns e 3 mulleres máis veciñas nosas. E a maiores dos zocos, unha das miñas premisas tamén é a dinamización do rural. Fai uns anos que empezamos a facer a Ferro foliada e agora, moi prontiño, vamos a inaugurar un espazo pegado ao noso taller onde vamos a facer todo tipo de actividades culturales.